Imos a falar hoxe do Islam. O Islam é a religión dos musulmáns, que non é exactamente o mismo cos árabes, porque non todos os árabes son musulmáns, aínda que sí a maior parte, e non todos os musulmáns son árabes, porque hai moito musulmán que non é árabe, por exemplo, os de Indonesia ou os de outros sitios. Pero imos a falar da religión, do Islam, de como naceu. O Islam naceu na Península Arábiga. Onde está a Península Arábiga? Pois a Península Arábiga está aquí. Isto é Arabia, isto é o Mar Mediterráneo, aquí está España, e naceu nesta zona, na zona da Meca e de Medina. Como naceu? Quen andaba por aquí en esta zona? Pois en esta zona andaba a principios do século VII, polo ano 600, vivían unha serie de tribus que eran beduinos e comerciantes, andaban por aí detrás dos seus rabaños e comerciando, levando caravanas dunhos sitios para outros. E na Meca naceu un señor que se chamaba Mahoma ou Mohamed, que era tamén como se lle coñece. Entonces, pois Mahoma era un tipo que era comerciante de unha familia pois así máis ou menos importante da Ilha da Meca, pero un pouco habido a menos, que se casou cunha viúva rica. E este señor, unha vez que se casou con esta señora, pois empezou a moverse en caravanas, a viaxar e a comerciar. E dentro desas viaxes e todo eso, pois foi adquirindo coñecementos e en un momento determinado pois empezou a predicar unha nova religión, que era unha religión monoteísta, que eso quere decir que só tiña un deus, e esa nova religión chamoulle Islam. Vale, na Meca, toda esta zona que eran politeístas, o sea, que creían en moitos deuses, pois non lles gustou nada este rollo de Mahoma e incluso enfrontáronse con el. Entonces Mahoma tuvo que marchar, tuvo que escapar da súa cidade da Meca no ano 622 da nosa era, despois de Cristo, e aí é cando empeza o que se chama o calendario Éxira, que é cando empeza o calendario musulmán. Os musulmáns están agora no ano 1300 e pico por aí. Entonces, aí empeza para os musulmáns, por así decirlo, a historia. Tuvo que marchar a outra cidade que estaba relativamente cerca, que era esta que estaba aquí, Medina, e aí en Medina sí que logrou convencer a xente que vivía ali e acabou facéndose el co poder. E non solamente eso, sino que volveu a Meca, que lle abriu as súas portas e tamén acabaron aceptando a súa religión. Entonces, a partir de aí, xa pouco despois de volver a Meca, de triunfar, por así decirlo, Mahoma morreu. Pero os seus sucesores empezaron a conquistar territorio. Empezaron a conquistar, e antes de que pasaran 100 anos, tiñan conquistado desde toda a Península Ibérica hasta toda Persia, todo este inmenso imperio, este inmenso territorio, que imos a ver agora con calma todo isto. Vale. Os sucesores de Mahoma recolleu todas as súas predicacións, por así decirlo, todo o que el decía nun libro que é o libro sagrado dos musulmáns que se chama o Corán. E os que sucederon a Mahoma, que en principio era xente da súa familia, chamáronse califas, que eran os que mandaban en todos os musulmáns, en todos os islámicos, en todo este imperio. Pero esta sucesión durante uns cuantos califas pois foise mantendo hasta que se fixeron co poder unha rama así lateral da familia de Mahoma que eran os omeyas, que eran tamén procedentes da Meca. E estos señores, pois no ano 661, un tal Omaguilla, pois fíxose Muaguilla se chamaba, Muaguilla, o Maguilla, como lles chaman a eles, omeyas. O Muaguilla, pois, fíxose co poder e este home, pois, trasladou a capital desde a Meca a Damasco, en Siria. E xa puxo, digamos así, empezou a organizar un pouco o imperio, todo este imperio. Empezou a utilizar
aos funcionarios de outro gran imperio, que era o Imperio Bizantino, para administrar todo isto e poñer as bases de un estado un pouco máis organizado. Vale, esta dinastía dos Omeyas, pois, consolidou ese poder, pero durou aproximadamente 100 anos, porque houve unha rebelión contra eles e os Omeyas foron asesinados todos menos un, que era o príncipe Abderramán, que agora despois contaremos del, e entrou a mandar unha nova dinastía, que eran os abasidas. Eran tamén procedentes da familia de Mahoma, procedían dun tío de Mahoma, de Abbas, e fixéronse eles co poder e eles trasladaron a capital a outro sitio, de Damasco, levaron a unha cidade nova que fundaron, que foi Bagdad, aquí en Mesopotamia, entre o Éufrates e o Tigris. E desde aquí pois, seguiron as súas conquistas e os abasidas duraron no poder hasta o ano 1258 en que chegaron os mongoles e arrasaron con todo. Chegou Ulegú e arrasou Bagdad. Vale, isto é un pouco así por riba a historia das conquistas e do nacemento do Islam. Imos a falar un pouco de que tipo de sociedade e que tipo de economía tiñan estes árabes. Bueno, pois como todas as sociedades, na cúspide pois estaba o califa e había unha aristocracia, e esa aristocracia pois era normalmente unha aristocracia árabe, que procedía de aquí, da Península Arábiga, de Medina e de Mahoma, da Meca, de toda esta zona donde se originara inicialmente o Islam, que foron conquistando e foronse quedando cos mellores postos en todos estes sitios. Eso era a aristocracia, por así decirlo, e os propietarios das mellores terras e os que se quedaran con todo o mellor. Despois, pois, había toda unha serie de artesanos, de comerciantes, agricultores, etc. Bueno, era unha economía basicamente de base agraria, aínda que, como decíamos, tamén tiñan un peso moi importante a artesanía e, sobre todo, o comercio. Os árabes eran grandes comerciantes e organizaban caravanas de uns sitios para outros. Había nas cidades pois, unhos mercados que se chamaban os zocos, os souk, que se chaman ainda hoxe en día, e aí se comerciaba. A agricultura pois, aportaron novas técnicas, como sobre todo foron grandes especialistas en técnicas de regadío, na construcción de acequias, na fabricación de norias para sacar auga dos ríos, etc. Tamén unha cousa importante era que a sociedade árabe era unha sociedade basicamente urbana. Aquí temos como sería unha cidade musulmá. As cidades musulmanas eran unhas cidades onde estaban as casas todas moi pegadas entre sí, con unhas rúas moi estreitas que casi non se pasaba, todas apiñadas unhas contra outras, sin casi ventanas as casas, sempre orientadas hacia o interior, hacia os patios, como estas casas de Andalucía que ainda se ven hoxe, ou en Marrocos tamén. Isto sería unha cidade musulmá da Edade Media, que sempre tiña normalmente na parte de arriba a alcazaba, ou alcázar, que era o castelo onde vivía o señor da cidade. Vale. Que máis cousas temos que saber? Un pouco de cultura, de arte. Bueno, pois os árabes, como conquistaron eses grandes territorios, pois foronse apropiando de os avances culturais que había en eses territorios, levándoos dunhos sitios para outros. Por exemplo, pois, se os en Persia estaban moi avanzados en matemáticas, pois eso expandíase, apropiábanse desa coñecemento matemático e expandíase por todo o mundo musulmán. Entonces, pois, difundiron por todo o seu imperio, pois, as matemáticas, incluso os números que utilizamos hoxe en día, non son os números romanos, sino que son os números árabes, o alfabeto arábico, que tamén ven deles. Difundiron a súa lingua, o árabe, que se falaba en todo este imperio, a medicina, a química, trouxeron inventos chineses como papel, como a pólvora, etc. Tamén tuveron unha arquitectura propia que variaba dunhas zonas a outras, pero que se caracterizaba sobre todo
por non utilizar materiais moi duradeiros como a pedra, senón que utilizaban materiais pois blandos como yesos, ladrillos, barro, madeira, etc. E hai moitos tipos de construcións. Aínda que a construción máis característica dos musulmáns é a mezquita. A mezquita pois era o lugar de oración. Aquí temos a famosa mezquita de Córdoba, que hoxe en día pois, é unha catedral cristiá, pero que aquí pois, ten unha arquitectura que se baseaba na arquitectura que había en España anteriormente, na utilización do arco de ferradura e estas cousas. Pero en outros sitios, por exemplo en Persia, pois as mezquitas eran de outra maneira, que se basaban na arquitectura daquela zona, pero todas con materiais de non moita calidade, por así decirlo. E esta era, pois, a mezquita era por un lado, e despois ao lado da mezquita sempre estaba a madrasa, que a madrasa era a escola onde se ensinaba o Corán, que era o libro sagrado dos musulmáns, e sigue sendo, vamos. E con isto, pois, rematamos o que se refire a o Islam no seu nacemento. Veremos no capítulo seguinte o Islam na Península Ibérica, en España.